104 mulleres do rural galego protagonizan dende hoxe esta intervención artística enmarcada no 8M, unha iniciativa titulada Inside Out Mulleres Urbanas e baseada no proxecto do artista francés JR. No proxecto colaboraron as estudantes de Belas Artes. Homenaxear ou mullerenaxear, no? As mulleres do noso rural, das nosas familias e do noso contexto que non acostuman a aparecer nos libros de historia, non se estudian na universidade, pero para nós tiñamos claro que son igual de importantes, que sin elas non hai historia, non hai futuro, o seu traballo non sempre ben recoñecido nin remunerado, por suposto. Desde ese anonimato falsamente construído, pois era un pouco que queríamos retratar e traer aquí a plaza principal de Pontevedra, a Casa Consistorial e tamén a propia Facultade de Belas Artes. Este proxecto foi desenvolvido en máis de 140 países. Con el pretendese reivindicar a importancia do rural galego e o papel que teñen as mulleres naqueles espazos reservados tradicionalmente para os homes. Hai tanto mulleres que había vinculación familiar como mulleres de distintas asociacións ou incluso por exemplo, de Moaña, no? O Instituto de Moaña que fai clases de alfabetización, entón fomos ali tamén un día a estar con eles, o sea, as mariscadoras de Lourinzán, o sea, hai moito tipo de mulleres distintas, tanto a nivel individual como colectivo, e son 104 mulleres diferentes. As fotografías que conforman este proxecto están xa dispoñibles na Casa Consistorial, na Casa das Campás e na Facultade de Belas Artes.